Lousame desfrutará esta fin de semana das cabezas de Fruíme, contará coa actuación estelar de Leticia Sabater e coa tradicional misa e procesión na honra de Santa María da Cabeza. As festas non se deteñen en setembro e Lousame vivirá esta fin de semana unha das celebracións máis agardadas por veciños e visitantes, as cabezas de Fruíme. A programación está chea de actividades nas que se mestura a tradición coa música e está pensada para todas as idades. Este fin de semana chega por fin a tan esperada durante todo o ano festa en Fruíme, a Virxe das Cabezas. Vai a ser o día 20, 21 e 22, o sea, sábado, domingo e luns, e a verdade é que teño que dar, dentro do Concello queremos dar a noraboa á comisión e á organización desas festas, porque foi un traballo moi duro, constame, e bueno, ao final pois estou segura de que vai atraer a moitísima xente, como sempre, porque a verdade é que a Santa María das Cabezas é unha virxe, hai moita devoción por ela, e sempre que chego ali, pois a verdade é que está cheo de xente, e bueno, a xente que está ofrecida ven de todos os concellos da comarca, veñen de lonxe, non só daqui, e a verdade pois é que é un día de festa e dá gusto ir ali ese día, bueno, 3 días. 3 días de festexos que arrancan o sábado e haberá hinchables para os máis pequenos. Se acerquen ali a disfrutar dos hinchables que teñen ali para que todos o pasen ben, nenos e maiores. Logo teñen un montón pues, hai un trío, hai música, hai DJs, hai unha gran actuación estelar que vai a falar a miña compañeira María Regenjo dela. A actuación estelar que se desenvolverá na noite do sábado 20. Empezamos a mañán cunha misa e unha pequena sesión vermú, logo continuamos con xogos para os máis pequenos e pola noite pois é o día un pouco máis completo. Teremos un trío, unha disco móvil e a actuación de Leticia Sabater que esperamos que traia moita xente á festa. Despois temos o domingo que hai misas cada hora durante toda a mañá, está a misa grande que é a 1. E logo teremos sesión vermú co grupo que ven a dar tamén a alborada, co grupo de gaitas Trécola, logo coa orquesta JB Son, que tamén actuará pola noite, e despois ás 12 da noite unha pequeniña tirada de fogos de artificio. A festa rematará o luns e tamén haberá sesión vermú. Co grupo de gaitas Trécola e no cartel tiñamos aí uns puntos suspensivos que era unha pequena sorpresa que será a actuación das pandereteiras da Asociación Veciñal que empezaron o ano pasado pois un grupo de mulleres a practicar e pois este ano vannos a deleitar o luns, o día 22, pois como un par de peciñas tamén ali no adro parroquial. Ademais, celebrarase a misa na honra de San Antón con procesión a partir da 1 da tarde.